Ao principio non había sucos nin marcas na nosa terra, un pedazo de codia terrestre como puidera ser calquera outro. Pero entón as nosas mulleres e homes comezaron a andar sobre ese chan. E co avanzar dos seus pasos foron creando os camiños que lle darían á terra todo o seu temperamento: identidade, corazón e carácter. Ás veces, eses camiños non resultan tan visibles. Ocúltanolos a maleza, pode fallar a visión, a perspectiva. Por iso precisamos cantalos, que outros nos los fotografen, que nos los pinten de máis cores, reescribilos en novas voces. Que alguén, ao esculpilos, lles descubra pra nós arestas novas. As sendas da cultura galega leváranos a veces arredor de sí, para despois voltar, e como a xeración nós, poñer en valor o poder do colectivo. Para abrazar con ganas esa rica diversidade, dos valores tradicionais aos que están aínda por construírse. Vías que se percorren coa cabeza tan alta como Emilia Pardo Bazán, ou co rigor e coa entrega de Carballo Calero. Tamén carreiros angostos, precarios ou repletos de escollos, corredoiras empobrecidas en contar connosco, entre desniveis e pantanos. E, por si non tivese sido difícil a andaina, este tempo púxonos a proba cunha doenza sistémica. Como por boca de Xela Arias, denunciamos os desequilibrios de todas aquelas que ficaron á intemperie. Desbrozádenolo o paso, que seguimos camiñando. O estrato que hoxe pisamos ha ser o sustrato do noso futuro. Somos a cultura galega, a estampa, a melodía e o relato que ficarán deste tempo. Unha forza incesante que, segundo avanza, vai asentando o humus do colectivo. Non nos deixedes caer. Somos conciencia sensible e resistencia. Somos esta cultura. Dádenos un punto de apoio e moveremos a terra.